Boa tarde. Imos a comezar este pleno ordinario do 30 de setembro de 2020, pleno que correspondería, ao mes de agosto. O primeiro punto sería a aprobación das actas das sesións anteriores do 23 do 7 de 2020, 21 do 8 do 2020 e 30 do 6 do 2020. Non sei, Eugenia, se tes algo que comentar. As actas para min están ben, menos que o meu nome está mal. María Eugenia Requeijo Chao, non Requeijo Arnejo. Están as tres mal. Sí. Pon María Eugenia Requeijo Arnejo nas tres. Non, eu tampouco, non me di conta. Sí, no, seguro. Seguro a unha cosa, igual me daba conta. Ben, Mario. Ben, votos a favor de aprobar as actas con esta corrección. Todos votos a favor. O seguinte punto, aprobación se procede da modificación da ordenanza fiscal reguladora da taxa pola expedición de documentos administrativos. Ben, dende fai tempo temos a ordenanza das taxas sin actualizar. Dende fai moito tempo. Hai novos procedementos. Con esta actualización da taxa o Concello non vai a recaudar, estamos nun contexto de crise, pero sí que entendemos que estes prezos teñen que estar actualizados. Tamén somos conscientes que a actividade económica neste contexto que estamos co coronavirus e co COVID-19 vai a ir a menos. As contas municipais hai que equilibralas e, temos un seguinte punto que é a aprobación da modificación da ordenanza do ICIO e, eu creo que unha cousa equilibra a outra. Entón, a taxa que se vai a actualizar hoxe ven recollendo precios que hasta este momento xa existían, certificados de habitantes 3 euros, certificados de outros órganos 12 euros, non me consta que se fixeron, pero sí que ten que estar recollido, certificacións urbanísticas 100 euros, certificación urbanística con fins de regularizacións catastrais 50 euros, fotocopias 0,10, informes, metimos aquí a maiores unha taxa que consideramos que é importante, informe de inspección inicial e informe de inspección final para a comprobación do estado das vías municipais, tanto no caso de transportes especiais ou nas sacas de madeira, 100 euros cada inspección, hai que facer por lo menos 3-4 viaxes como mínimo para levantar os informes. É dicir, recóllense servicios, tasas por servicios que xa estaban recollidas antes e a maiores sí que introducimos unha tasa por presentarse a examen no Concello de Muras, que serán 6 euros, agás aquelas persoas que acrediten estar desempregadas que non terán que abonar esta tasa. E isto é basicamente a ordenanza fiscal reguladora de taxa pola expedición de documentos administrativos. Non sei se tes algo que decir, Eugenia. Mario. Nada, solo por puntualizar. Mais que, o que falábamos de equilibralas non é só equilibrar polo que vamos falar nas seguintes, Manolo, senón eu creo que, equilibraremos a través do que nos vayan dando as outras administracións. Se queremos ser un pouquinho, creo que generosos, a ver se nos dan algo. Calquera das dúas se non teñen que mirar os seus rotos, os seus descosidos. Pero máis que iso, realmente eu penso que xa é obligación de lei. É dicir, é que había algunhas que non se pagaban. Chegabas aquí, ao final, todo o traballo que se faiga aquí non é porque obligamos nosotros. Ten que quedar claro de parte de nosa que realmente isto obliga nese Concello, mas no resto todo. Non hai ningún Concello que non cobre por facer fotocopias, que non é unha fotocopiadora, a primeira cousa, pero quero dicir, por non facer o seu traballo. Entón, que quede claro iso, que realmente ao final son tasas
que non despois non se leva a xuicio de que xa van empezar a cobrar por fotocopias. Non, isto cobrábase antes, actualizáronse a precio doxe, e falando nestes días, falando nós con secretaría, realmente comentouse de que a normativa e a lei obliganos a telas correctas, e non estaban, por iso se trouxeron. Ben, bueno, pois entón a proposición ao pleno sería, considerando o informe da Secretaría en relación co procedemento a seguir, bueno, procedemento e legislación aplicable, tendo en conta o informe de intervención, considerando o proxecto de modificación da ordenanza fiscal reguladora da taxa pola expedición de documentos administrativos, o que se propón ao pleno é a adopción do seguinte acordo: aprobar a modificación da ordenanza fiscal reguladora da taxa pola expedición de documentos administrativos coa redacción que a continuación se recolle, é dicir, sería a propia ordenanza. Votos a favor de aprobala? Todos votos a favor. O seguinte punto, aprobación se procede da modificación da ordenanza fiscal reguladora do imposto do ICIO, do imposto sobre construcións, instalacións e obras. Bueno, con esta modificación creo que era algo que xa os tres grupos que estamos aquí e o equipo de goberno dende un inicio alá polo ano 2015 se nos tiña trasladado por parte dos técnicos municipais e tamén por parte de veciños e de empresas, bueno, que era un ICIO, unha tasa moi alta, estaba no 2,4, bueno, e nosa proposta que traemos hoxe ao pleno é, bueno, un ICIO gradual. Baixaremos a tasa do 2,4 ou 1% para as obras inferiores a 100.000 euros, que son a maioría das que se presentan aquí no Concello. Habrá 4 tramos para obras inferiores a 100.000 e 1%, para obras inferiores a 200.000 o 2%, para obras inferiores a 300.000 o 3% e para obras superiores o 4%. Ben, o que entendemos nós é que se vai a pagar menos. Tamén con isto pretendemos que a maioría da xente, a maioría dos veciños soliciten a autorización para facer as obras e que se poda recaudar, é dicir, é unha recaudación moito máis solidaria se todos participamos. Pretendemos evitar con isto a fraude e, bueno, e tamén pretendemos, e pido eu desde aquí como alcalde, non, que a xente, bueno, se implique e faga ese esforzo de solicitar a autorización para facer as obras. Polo que nos están comentando e algunha información que me trasladaban hoxe, os ingresos das administracións locais de cara aos próximos anos van a disminuir moito e, bueno, e tamén con esta modificación do ICIO, se todos participamos cando fagamos algunha obra, bueno, pois podemos compensar ao mellor de algún xeito, non digo totalmente, pero esa pérdida de ingresos que vai a ter o Concello. Levamos algunha proposta máis a maiores de outras axudas. O Concello de Muras sí que vai a estar aí, bueno, poñendo e continuando, mantendo as bases da axuda da luz, incrementanse, que hai unha nova liña, e tamén as de estudiantes. Entonces, bueno, temos que facer equilibrios e nada, e esperemos o que decía antes, non, que a xente acolla ben esta modificación do ICIO e que aquelas persoas que teñan que facer obras por ese, bueno, obras que todos coñecemos, non, cambios de lousados, obras nas casas, bueno, pois que soliciten esa autorización e paguen a tasa. Non sei, Eugenia, se tes que decir algo. Non, só unha cousa que dixeches agora, se non entendí mal, menores a 200.000 o 2%. Aquí pon de 100.000 a 300.000, entón serían menores a 300.000. Dixeches de palabra ahora menores a 200.000. Sí, lo que... Ou está mal aquí, ou está mal o que dixeches. No, está ben, foi un lapsus meu. Vale. Ata 100.000 euros, que son a maioría das obras que temos no Concello, ata 100.000 euros, que son a maioría das obras que temos no Concello, é o 1%, de 100.000 a 300.000 o 2%, e de 300.000 a 400.000 o 3%, e de 400.000 para adiante o 4%. Con isto o que pretendemos é, bueno,
sabemos que Muras ten unha gran riqueza co tema dos parques eólicos, é dicir, previsiblemente se van a instalar máis parques eólicos no Concello, habrá renovacións de algúns dos que hai, bueno, e aí o Concello ten que recaudar diñeiro. E entonces isto é unha ordenanza de oicio gradual, bueno, e a xente do común, a xente do AP, sí que vai haber reducido esa tasa do 2,4% que se pagaba antes por un cambio dun lousado ou por cambiar unhas fiestras a 1%. Ben, algo máis? Mario? Eu creo que, a ver, facendo a estadística pura e dura, non se vai perder tanto. O que falabas ti, non somos policías, nin funcionamos como tal, nin Muras ten a día de hoxe ningún policía. Nos terá unha posibilidade dunha 4 horas, pero bueno, non temos ningún. Para ir controlando se realmente todos pedimos licencias para casi todas as obras, ou todas as obras que fagamos na nosa contorna en propiedade. Pero bueno, sí, a legalización máis posible, implicación da xente para que se implique no máis posible nesas pequenas licencias, pero bueno, eu creo que o máis importante é que se de 400.000 euros estamos falando dunha base imponible do proxecto para diante ao 4% cando estábamos no 2,4% e se un 6%, tanto o que falábamos, o aire esperemos que siga valendo igual, somos potencialmente moi potentes no que é o sistema eólico, saben as grandes empresas, porque por eso se montaron aquí, ou creo que se montaron por iso, espero que non fora por outras cousas, realmente dá má risa tonta, pero bueno. E a segunda cousa é a canteira de Feldespato. Falouse de aí dunha canteira, claro, que non pensen agora que vamos cambiar isto para ver se cobramos a canteira, porque eu tamén digo moi claro, é dicir, os periódicos estamos para dicir no máximo posible a verdade, pero fora diso, lanzar as noticias cando llas dan. Dende aquí eu penso que non sei se alguén máis ten noticias máis do que saleu no periódico, pero consideras un proxecto a largo plazo, pero un proxecto que tamén pode dar. E creo que ao final vai estar compensado unha cousa por outra, porque ao final esas grandes infraestructuras sí que sí ou sí hai que pedir licencia e ao final estamos subindo do 2,4 para arriba. Entón, bueno, eu creo que unha por outra vai quedar ben lidiado e pareceme moi correcto isto do que é o tipo de gramen gradual para que as pequenas rentas, nas pequenas licencias, seña o 1% e pequenos proxectos poden salir adiante. Nada máis. Ben, a proposta que se trae aquí a pleno é aprobar a modificación da ordenanza fiscal reguladora do ICIO do imposto sobre construcións, instalacións e obras coa redacción que a continuación se recolle. Ben, votos a favor de aprobar a modificación? Todos votos a favor. O seguinte punto é a aprobación se procede da Conta Xeral 2019. Ben, tiñamos unha aprobación provisional, fixose unha exposición ao público, non hubo reclamacións, ni se presentou ningún escrito, e procede agora a aprobar a Conta Xeral. Bueno, o que se propón ao pleno é a aprobación a Conta Xeral do ano 2019. Votos a favor de aprobala? Todos votos a favor. O seguinte punto é a aprobación se procede da aprobación provisional da revisión das normas subsidiarias do Concello de Muras. Ben, no ano 2018, xa vai, pasou tempo voando, iniciouse, foron sometidas logo dunha aprobación inicial da revisión puntual das normas subsidiarias, na cal se plantexaba a creación dun solo urbanizable para uso industrial na Cabana, iniciouse no ano 2018 e despois dunha serie de autorizacións sectoriais, aparecen recollidas, é bastante lioso, aparecen recollidas no expediente, chegamos a este momento no cal hai que aprobar en pleno a revisión puntual das normas subsidiarias do Concello de Muras, remitindo este expediente, é dicir, de modificación puntual das normas subsidiarias, a Xunta de Galicia. E antes temos que facer nosa aprobación puntual. Contase cos informes
sectoriais favorables das distintas áreas de medio ambiente, de economía de emprego. Contase cun informe da Deputación Provincial, da ACSI, bueno, todos están recollidos no expediente e ben, solo queda aprobalo. A continuación desto se remite á Xunta e xa pasaríamos a aprobación inicial do plan parcial, que xa implicaría o desarrollo do polígono industrial. Non sei se tes algo que comentar, Eugenia. Unha duda. Aquí sale algo de área 1, solo de apto para urbanizar, e pois área 2, solo urbano de uso industrial. Isto é todo na zona aquí do EUME, aquí, en Ferroplas e Tepsa, non? Sí. Ou, bueno, solo por curiosidade. Sí, o que se fixo foi cambiar un espacio que había aquí abaixo polo espacio da cabana. Vale. Algo máis? Mario? Non, pouco que engadir. Solo que este é o traballo que non se ve. Canto levamos? Tempo. Os informes tal, claro. A ver se chegáramos a tempo, pero por desgracia, como vemos a burocracia vai como caracol, vai despacito. Esperamos que vai con buena letra e con boa pisada. Pero, bueno, urbanizable para uso industrial o da cabana, se a Xunta é a aprobación definitiva, nada, o de sempre. Falar que a Xunta para que dentro dos protocolos que tenga, sobre todo que son os tempos que ten tasados, que se apure o máximo posible, e que invitámola a aportar o seu granito de arena para iniciar os trámites para facer un bon polígono. É un polígono que realmente, como consideramos, ou polo menos levamos traballado dende fai 5 anos, xa ten xente que realmente se quería instalar. Agora, bueno, o goberno do COVID, supoño que haberá que ter algunha reunión ou manter outras reunións con esas empresas para seguir vendo como está a súa situación ou se realmente pretenden continuar. Pero, bueno, polo menos pola nosa parte o traballo está feito. Traballo oscuro, pero traballo. Moi ben. Ben, eu antes de aprobar isto, comentar simplemente que, bueno, mantivos unha conversa, unha reunión co novo delegado da Xunta en Lugo, e porque van a facer a modificación da Lugo 540 da estrada da Xunta, e entón, bueno, dentro dos plantexamentos que nos foron facendo ao longo de tramitación desta modificación das normas, se cuestionaba a maneira en que se iba a desviar o tráfico dende a Lugo 540, a altura da Cabana, para o polígono industrial. Entonces, o que se lle solicitou foi, xa que se van a facer as obras de modificación da estrada, bueno, aproveitamos e non ter que volver despois a intervir ali. Trasladouse esa información e, bueno, eu tamén agora aproveito que está aquí Eugenia, bueno, esperemos que primeiro trasladouse esa información e pediúselle tamén axilidade na tramitación das distintas autorizacións que imos a necesitar. E ahora que está aquí Eugenia, bueno, pois eu tamén che pido, Eugenia, que, bueno, o delegado é do teu partido, bueno, pois que tamén iba a decir empuxes, non empuxes, non atopo palabra, vamos, pero que axudes nese sentido e que, bueno, fagas o que podas para que nos axilicen esta cuestión. Como decía Mario, no seu momento, si que había empresas, no seu momento, no 2019, bueno, tuvemos unha proposta aquí que entendo que seguirase mantendo, que había unha empresa que estaba disposta ali a traballar, bueno, sobre unha cantidade importante de suelo industrial, claro. Supoño que será a 1 ano, 2 anos vista, non dentro de 5 ou 6 anos. Entón, bueno, quería trasladar isto porque me quedaba aquí esta información. Entonces, bueno, pasamos a votar. A proposición é bueno, a aprobación provisional da revisión, perdón, aprobar provisionalmente a revisión puntual das normas subsidiarias do Concello de Muras, remitindo o expediente debidamente diligenciado á Xunta de Galicia, tal como establece o artigo 60 da Lei 2/2016 do 10 de febreiro do solo de Galicia. Entón, bueno, votos a favor.
todos votos a favor. O seguinte punto é aprobación se procede das bases, convocatoria e axudas ao pago da luz do ano 2020. Ben, bueno, este é o quinto ano, se non me equivoco, creo que empezamos no ano 2016 co pago desta axuda, algo que considerábamos desde o equipo de goberno que era moi necesario aquí polo tipo de poboación, pola situación de despoboamento no que nos atopábamos, para mellorar a calidade de vida dos veciños, para evitar o tema da pobreza enerxética e porque era un tema de xustiza social. Entón, bueno, ano tras ano viñamos facendo melloras nas bases do pago da factura da luz. Falaba esta mañá con Mario, bueno, estamos aquí tamén para aprender e sempre estamos introducindo pequenos cambios que ao final facilitan tamén que a xente, para os administrados, sexa moito máis sinxelo facer este tipo de solicitudes. Ben, a novidade que introducimos este ano, bueno, neste contexto de COVID-19, era algo que xa tiñamos falado no seu momento, bueno, tanto os portavoces dos distintos grupos que estamos aquí na corporación, como tamén a xente do equipo de goberno, bueno, se van a introducir dúas liñas de axuda para o pago da factura da luz. Por un lado, consideramos que é importante o pago da axuda para o recibo doméstico e, bueno, o contexto, a ordenanza mantense de outros anos e, bueno, por un lado temos unha liña 1 que serán subvencionables aqueles gastos de consumo eléctrico do ano 2020, o alugueiro dos equipos de medición que teña cada unidade familiar que conste no padrón de habitantes do Concello de Muras. O consumo eléctrico debe estar destinado exclusivamente á actividade doméstica. Para esta liña 1 introducimos unha pequena modificación, bueno, pequena ou grande, todo depende co que ollo se mire, e será que para as axudas de 600 euros, ata o 100% do consumo, será para aquelas rentas inferiores a 15.000 euros. É dicir, facemos unha modificación aí, antes era para rentas inferiores a 11.000 e vamos a subir a 15.000. Nas rentas de 15.001 a 22.000 euros, para ata o 90% do consumo será o que se subvencione, 500 euros, de 22.001 ata 29.000 euros, o 80% do consumo, 400 euros, e para rentas superiores a 29.001 euros, ata o 70% do consumo, 300 euros. Ben, isto sería na liña 1, mantense o dos anos anteriores, creo que non introducimos aquí ninguna modificación nesta liña, e vamos a engadir, como viña anunciando antes, unha liña 2. O Concello de Muras seguimos tendo pouco persoal, fai pouco, bueno, aprobou unha plaza de funcionaria interina, unha Tamara, unha auxiliar administrativa, e aumentamos en un número personal de administración, pero bueno, co movimento que hai aquí no Concello seguimos tendo pouco persoal e o que pretendemos é que non se abran moitos frentes para logo non poder atendelos. Entonces, consideramos que é necesario, en base a estas cuestións, non, a situación de contexto do COVID, que temos pouco persoal, bueno, baixada de precios, introducir esta segunda liña e na cal se subvencionarán os gastos de consumo eléctrico de contadores sitos en establecementos industriais, agrogandeiros ou comerciais, onde se desenvolvan actividades económicas dentro do termo municipal de Muras. Véxase, talleres, restaurantes, bares, fornos, tendas, explotacións agrarias, carpinterías. E esta segunda liña, ou ben poden ter un contador como unha pequena ou mediana empresa, ou ben pode ser un contador que esteña no domicilio familiar. É dicir, no caso de que unha vivenda comparta o contador cunha actividade comercial, poderás solicitar só a liña 2, é dicir, nunca se vai a poder solicitar a liña 1 ou a liña 2 ao mesmo tempo, senón que se solicitou a liña 1
non tes acceso á liña 2 e se solicitas a 2 non tes acceso á liña 2. Para... Estou dicindo... Ben, as dúas ao mesmo tempo non se poden solicitar. Ben, para as axudas da liña 2, estableces unha axuda única de 1.500 euros para cada establecemento con actividade económica. Bueno, o que estaba dicindo, sí, esta axuda é incompatible para os beneficiarios da liña 1. Pero quero centrarme na liña 2 porque sí que considero que é importante. Poderán optar estas axudas os autónomos e pequenas empresas, calquera que sexa a súa forma xurídica, que sexan titulares de establecementos situados no termo municipal de Muras que teñan o seu domicilio social e fiscal neste concello. Concederase unha soa axuda a cada titular de actividade económica que o solicite. Non poderán optar a estas axudas as empresas ou os titulares das mesmas que teñan débedas coa administración local ou coas administracións públicas, agás que sexan abonadas antes do remate do prazo para presentar as solicitudes. Así mesmo, as persoas solicitantes ou empresas deberán estar ao corrente das aplicas tributarias, na Axencia Estatal de Administración Tributaria, na Axencia Tributaria de Galicia, no Concello de Muras, así como a Seguridade Social, e deberán estar dados de alta na actividade no momento da solicitude e acreditar que o estiveron durante o ano 2020. E no caso de titulares de explotacións agropecuarias ou persoas censadas en actividades agrarias, deberán acreditar que se dedican de forma exclusiva ou a título persoal a dita actividade. Este requisito acreditarase co certificado de estar dado de alta no réxime especial agrario. O Concello poderá solicitar a maiores a documentación necesaria e oportuna para acreditar que a actividade agraria é a principal. As persoas solicitantes non poderán ter pendente de justificación ningunha axuda anterior do Concello, a non ser que se lles fora concedida unha prórroga. Ben, esta ordenanza, estas bases van a ser publicadas coas des liñas de axuda, liña doméstica ata 600 euros e liña, entendemos que tamén se compensa esta situación de pandemia que vivimos para distintas actividades económicas, hostelería, talleres, carpinterías, bueno, o que se recolla aquí nesta liña 2 e, bueno, creo que seguimos sendo un concello pioneiro no tema das axudas e non me doen prendas e ni me caen porque creo que así estuve vendo ainda esta tarde, estuve repasando as axudas de outros concellos e non se, bueno, sí, hai moito marketing, pero bueno, axudas en sí non hai. E entón, bueno, nada, esta é a proposta que trae o equipo de goberno a pleno. Non sei, Eugenia, se queres comentar algo. A ver, eu acabo de escoitar, ou entendín cando corrigeu Belén, se o que pida as axudas da luz para a vivenda non teñen dereito a da empresa. É ao revés, non? Entón, a ver, así queda moi... Creo que queda moita xente fora. Eu, por exemplo, xa falo como gandeira, os que temos naves, pero sin tendido eléctrico xa quedamos fora, claro. E moita xente tampouco, moitos gandeiros non teñen naves industriales. Entón, é que vexo, xa que os gandeiros vamos quedar fora desa axuda, a maior parte. Non vexo que así xa unha gran axuda, é o que me refiero. Porque se teñen pedido na vivienda, xa non teñen acceso a esta. E os que teñen acceso, os que poderíamos ter acceso, se non temos tendido eléctrico, pois tampouco é imposible. Ben, eu non sei por aclarar, pero estas son axudas para o pago do recibo da luz. Se non tes tendido eléctrico, entendo que non tes un consumo de luz. Entendo. Por exemplo, eu falo no meu caso. Se eu teño que poñer tendido eléctrico para todas as naves que teño, entonces creo que me costa un ollo da cara. Bien, pero xa non é unha competencia do Concello. Claro, nós damos unha axuda para o pago da luz. Non vamos, entendo, vamos, hasta onde chego, porque agora tamén estou un pouco sorprendido, estou descolocado. Vamos, se non hai tendido eléctrico non hai luz e non hai axuda, evidentemente. Sí. Non me estou referindo, a ver, cada un que teña como que ir ás naves ou que queira, pero estou me referindo que teria que ser outro tipo de axuda que abarcara a máis xente, así vai quedar moita xente excluída. Non me quero meter aquí se a xente ten naves ou non ten naves, se ten tendido eléctrico ou non, pero que vexo que van quedar moita xente excluída. Sobre todo, se a maior parte da xente, que o decidides vosotros, piden a axuda para a vivenda, pois esta xa non queda a opción de pedila. Ben, perdona, Mario, douche a palabra agora, pero que
claro, estás falando, Eugenia, de vai a quedar moita xente excluída. A que te refires ti con moita xente excluída? Aquí as solicitudes que temos dende o ano 2016 respecto á axuda da luz son aproximadamente entre 175 e 180 familias. O Concello creo que ten 210 familias, unha cousa así. A que te refires con moito? Eu entendo que coas bases que tiñamos antes calquera pode pedir a axuda da luz con estar censado no Concello e a maiores este ano se introduce unha novidade que o Concello vai a dar unha axuda de 1.500 euros a aqueles establecementos, enténdense, locais de hostelería, se hai unha panadería, se hai un supermercado, se hai unha farmacia, calquera establecemento industrial que poda xustificar esa cantidade. Se ti tes un cebadeiro e tes luz e tes un consumo de 300 euros ao mes por ese cebadeiro, inda que sexa no teu recibo doméstico, o Concello asume esa parte hasta 1.500 euros. É dicir, nosa información que manexamos, entendemos que 1.500 euros é unha cantidade moi alta para axudar. Bueno, estuvemos mes e medio en estado de alarma, 2 meses, é dicir, locales de hostelería, neses 2 meses non tiveron ingresos, vamos a pensar que non tiveron ingresos. Eu as informacións que teño é que os locais de hostelería teñen un consumo de electricidade todos os meses entre 300 e pode haber algún que chegue a 1.000 euros ao mes. Non quero mentirme, porque a veces das cifras, falas de tantas cifras. Bien, unha axuda de 1.500 euros, creo que non hai ningunha outra administración. A Xunta de Galicia non se sabe que axudas ten, ni se sabe ni se lles espera. É dicir, o Concello de Muras ten os cartos que ten a poboación que ten, e xestionamos ese diñeiro da maneira que mellor entendemos que vai a repercutir no conxunto. Evidentemente, claro, se vostede me plantexa que ten unha nave coas vacas e non ten luz, porque non lle chega, bueno, e eu teño un garaxe, ou miña nai ten un garaxe e non chega o fío da luz. E que quere que lle diga eu? Que non sei, descolócame este tipo de cuestións. Non teño resposta para isto, pero sí, claro. A ver, non é descolocar, Manolo, a ver, se me explico. Por exemplo, vexo ben, imagínate, unha vivenda que pida a nai, por exemplo, a nai da familia que pida, que teña o seu recibo da luz e pida axuda aquí. Se o fillo ten unha tienda, o que sea, unha ferretería, por exemplo, aquí en Muras, e ten o recibo da luz a seu nome, poden recoller as dúas. Pero se ese negocio estuvera tanto a casa como o negocio a nombre da nai, non podería recibilos. Digo, é o que estou entendendo eu, non? Vale. Entón, a ver, eu digo que así, se pasa ese caso en Muras, pois moita xente quedará fora. Eso é o que me refiero. Si o mismo recibo, a mí, podes facer algunha trampa, falando claro. Pero si esa nai ten os dous contadores a seu nome, pois quedará excluído ou dunha ou doutra. Terá que elegir entre unha das axudas, digo eu. É o que entendo eu. Entón, eu creo que non te estou descolocando. Eu é para que o expliques e que o entenda un pouco a xente. Sí, que como ti dices, Eugenia, pero o que tamén entendemos nós é que se accede á liña B, que son 1.500 euros, xa é superior á anterior. E entonces... Solo que no caso, sí, porque outro día na comisión informativa isto de si unha axuda, si pedía a axuda doméstica, pois a industrial ou non oío, non se dixo. Sí, sí que se dixo, non é por nada, non sei, pero sí que estaría anotando eu e non entendí. Entón, que agora dixemos de sorpresa. Ou díxose, non sei o que se entendeu, nin o que non, pero faltaría máis, pero que prevalecía, digamos, as axudas domésticas, pero e que efectivamente o que se acollese a segunda axuda que non se podía acoller a primeira. Sí que se dixo. Ben, bueno, se quedou aclarado isto, vale, perdoa, porque eu non entendía, vamos, eu entendo. Estás me atacando, eu estaba che preguntando dudas, non era outra cousa. Non, é que non era forma de atacar, era porque outro día, mellor eu escribindo na comisión informativa, pois non me enterei deso, e agora pilloume un pouco de sorpresa. Ben. Vale, eu creo que se dixo, non sei se utilicei estas palabras ou... Non se dixo. Sí.
Eu que entendí é que se decía que serían dos contadores, unha nave e outro na casa, que se cobrarían por dos. Bueno, vale. Que se había dos contadores que se cobraban por dos. Un que era tipo industrial, como o que ten unha nave de un cebadeiro ou unha nave de vacas, e o outro, o da vivenda da xente. Bueno, pois entonces está mal entendido, nos explicamos nos mal. Eu sei. Tamén acepto eso, se é o caso. En calquer caso, home, non sei, a secretaria supoño que terá acta en calquer momento e se verá o que recolleu a secretaria. Entonces, Porque, a ver, perdón, agora se di que se a nave das vacas e vivenda están no mismo contador, teste que agarrar a unha das axudas, o línea 1 ou línea 2. Sin embargo, outro día dixose que se había dos contadores que cobrarían os dous. poido ser, non o sei, agora xa me faz dudar exactamente no tenor literal do que se dixo. Poidose decir que se hai dos contadores, os titulares son diferentes, pois entonces sí que se pode optar ás dúas, pero senón, vamos, sí que se dixo que solo a unha, entendendo que a segunda é máis favorable, nada máis. Remitirímonos ás actas no seu momento. De todos os xeitos, bueno, o que vai a valer é o que se aproba aquí no pleno e a proposta esta, é dicir, dúas liñas, liña 1 para uso doméstico e liña 2 ata 1.500 euros, perdón, ata 1.500 euros para pequenas e medianas empresas. É dicir, de todos os xeitos, se se dera algún caso como o que está falando Suso, bueno, eu entendo que non colle, que non ten cabida nesta ordenanza, porque de calquera xeito, bueno, a información que nos manexamos sobre os consumos que teñen os veciños de Muras, nesas 175, 180 solicitudes que tivemos os anos anteriores, non estamos falando de casos moi numerosos. Pode darse un caso puntual, bien, como que por cobrar a axuda lle toque pagar a Facenda, que hasta ahora non coñezo o primeiro, pero bueno. Mario. Perfecto. Eu non estuve un outro día. Bueno, xa lles trasladei que non podía estar na comisión informativa, pero independente que seña dunha maneira ou doutra, eu considero que realmente como línea xenérica de que se mellora son 900 euros máis. De 600 a 1.500 son 900 euros máis, é dicir, oxalá os cobre calquera. É dicir, penso que calquera dos concellos da contorna, e coincido neste caso con Manolo, que tamén estuve mirando as axudas dos concellos, hai moitas axudas sacadas, pero volvemos á mesma, a derivación de competencias oblíganos a todos a sacalas como se está sacando esta, é dicir, a través de algo subvencionable, e que mellor subvencionable cando vivimos do aire, que empezamos co da luz, e continuamos con un servicio que se lle está dando a todos, porque todo Dios está en luz. Independentemente que teñas ou non teñas nas naves ou na esa, porque supoño que haberá xente, porque eu creo que non é só iso, hai que ler moi ben. É dicir, que se dedican de forma exclusiva a título, onde xe personal, principal á actividade agraria, que aí xa vamos noutra. É dicir, se nos vamos a esa tesitura, quen vayan cumplir e poden ateñerse a esa segunda van ser 20, pero van ser 20 porque son 20 que realmente teñen o gado como actividade principal e son os que máis se está jodendo que a día de hoxe. A min como persona de Ferroplas, e digo empresa, porque é que está aquí, esteña cobrando e ao mesmo teño 50 vacas, está moi ben, genera beneficios e genera riqueza no concello, pero fora de generar riqueza temos un problema, está ganando e esa empresa non entrou nun ERTE, nin tuvo ningún despelio. Entón, esa persona automáticamente cobra a axuda, encima cobra o da luz e cobra como outro que se está desvivindo todos os días polas vacas ou volvendo. Ou realmente é o seu título principal, bueno, a súa actividade principal que lle genera ingresos. Creo que isto é bastante máis importante que non outro, cando outro é un servicio xenérico. Porque esta é a primeira axuda que se fala que é unha axuda fora de puntual é unha segunda línea, que oxalá se poida manter no tempo. Aí derivarémonos moito a informes de secretaría no posterior, porque realmente temos unhas reglas de gasto, temos unha serie de ápices que temos que ir tasando ao final do ano para cumplir todas as reglas presupuestarias, que realmente igual nos vai impedir seguir nesta tesitura, porque é moi bonito ver os cartos aquí, pero, amigo, esta axuda cando pode supoñer nas arcas municipales? 70 ou 80.000 euros unha vez que cabe. Se aquí hai outros 20 beneficiarios ou 30 a 1.500 euros, eu penso que as contas son fáciles.
non é máis que dicir, volvemos á mesma. Muras non é un pobo rico desde que lle estamos poñendo unha traída a unha parroquia que se chama a Balsa, gracias, agora mesmo non quería salir, parroquia se chama a Balsa, unha traída municipal, un servicio principal que ten pelotas. Estamos poñendo no 2021 ou 2021. Claro, entón eu penso que isto está moi ben, o que falábamos antes, dixécheme antes a frase, non me acordo, que era o que soplar e sorber, non, imposible, soplar e sorber non se pode. Si hai un veciño aquí de Muras, agradezco, tomarei a prestada, que dicía que soplar e sorber ao mesmo tempo que non era posible. Entón, volvo ao mesmo. Este é algo que se van beneficiar uns, intentarase, falando outro día con Cristina, ainda o falamos, que era algo que nosotros tiñamos encima da mesa de seguir apoiando con outros beneficios, pero pode ser outros a través de outras líneas, seña o da auga, seña o do criterio de basuras, servicios que ao final temos todos, os servicios de emerxencia, que falábamos. Pero eu penso que esta é a línea a seguir, e non dar, como outros concellos que fomentaron de que se iba a dar a pagar realmente autónomos, como un sobre un cheque en blanco, claro. Ganan votos, é o normal que nos gane, pero que non vexo eso prioritario, porque comida para hoxe, fame para mañán. Isto ao final é algo que perquido no tempo a ver que non quita. Claro, pois hai que lidiar con eso. E nada, non quero alangarme máis, chicos. Algo máis. Ben, pois votos a favor de todos os xeitos para aclarar e deixalo claro. Vai haber dúas liñas de axuda, liña 1 para uso doméstico ata 600 euros e liña 2 para pequenas e medianas empresas ata 1.500 euros. Si se colla a liña 1 non se ten dereito a liña 2. Ben, e nada, votos a favor de aprobar estas bases para o pago da luz, todos votos a favor. Ben, o seguinte punto é aprobación se procede bases convocatorias axudas ao pago da luz do ano axudas a estudiantes curso 2020-2021. Ben, pois estamos na mesma situación que nas bases da luz. Tamén dende fai 3 anos, creo que un ano menos, as bases de estudiantes, e, bueno, mantemos a mesma convocatoria que traemos hoxe a pleno, porque isto tamén, tanto como as bases de estudiantes, as bases da luz, a ordenanza do ICIO e as de tasas teñen que publicarse no BOP, e, bueno, as bases de estudiantes manteñen a mesma liña que en anos anteriores, agás unha pequena modificación, as cuantías, que eu creo que o que lle interesa a xente, non? As cuantías máximas serán segundo ciclo de educación infantil de 3 a 5 anos ata 50 euros, educación primaria de primeiro a sexto curso ata 50 euros, educación secundaria obligatoria, ESO, de primeiro a cuarto curso ata 200 euros, bacharelato de primeiro a segundo ata 200, alumno matriculado nun centro de educación especial ou en unidades de educación especial ou cun grau de discapacidade igual ou superior ao 33% ata 250 euros. No obstante, a cuantía da axuda poderá verse incrementada se estes alumnos se atopan nun curso universitario ou de formación profesional ata o máximo establecido por aqueles estudiantes universitarios e de formación profesional, 1.000 euros. Se os ingresos da unidade familiar non son superiores a 3 veces o IPREN, 500 euros se os ingresos da unidade familiar quedan entre 3 e 4 veces o IPREN e 350 euros se os ingresos da unidade familiar superen 4 veces o IPREN. Son as mesmas cantidades que tivemos no ano 2019. A maiores, este ano introducimos, porque entendemos que é necesario, e adiantándonos tamén a posibles futuros confinamentos, eu creo que aquí imos un paso por diante, para reforzar tamén a cuestión de educación a distancia, introducimos para todas as etapas educativas unha axuda de 100 euros para a conexión a internet. Entendemos que hoxe en día para calquera adulto ou
neno que esteña no colexio, a conexión a internet é fundamental, tanto haxa confinamento como que non, e entón, bueno, o equipo de goberno decidiu que 100 euros de axuda bueno, é unha cantidade significativa para a conexión a internet que iría a maiores das cantidades anteriores. Ben, nada, esta é a proposta que se trae a pleno. Eugenio, non sei se queres comentar algo. Mario. Ben, estas medidas, tanto nas bases da luz como na de estudiantes tamén se toman, é dicir, sí que o decide o equipo de goberno, pero bueno, antes tiñamos uns acordos nas xuntas de portavoces e cando tiñamos falados tamén co partido da oposición e bueno, e tamén estivemos en conta. Votamos, votos a favor de aprobar as bases de estudiantes, todos votos a favor. O seguinte punto son aprobación se procede en modificación orzamentaria mediante transferencia de crédito entre partidas de distintas áreas de gasto. Ben, bueno, como xa falamos na comisión informativa, temos que facer unha serie de modificacións de crédito en base, bueno, por exemplo, a piscina, fixose a obra da piscina, rematouse este ano, os técnicos, tanto os directores de obra, redactor do proxecto, como a empresa que fixo obra, bueno, nos recomendaron que tapáramos a piscina durante o inverno para que non se cubrira de porquería e senón despois no verán, cando se volva a poñer en marcha, daría moito traballo e tería un coste elevado. Bien, non estaba prevista esta cantidade, mercar unha lona antimó e con unha serie de... Bueno, mercar a lona para cubrir as dúas piscinas coa súa instalación, bueno, Toldos Gómez fíxonos un orzamento 6.349,96 euros. O Concello ten previsto, bueno, é previsible que teñamos un convenio coa Diputación para arranxo duns camiños, temos que dotar aquí unha partida que non atopo agora, bueno, 30.000 euros, sí, que en principio o que nos dicen desde a Diputación que probablemente sexa a Diputación o que asuma o gasto o 100%, pero bueno, temos que ter nos partida. Temos unha pequena obra pendiente da baixa do Plan Único do ano 2019 que sería para adaptación de baños na planta baixa do Concello, non era na planta de arriba, era na planta baixa. Dixemos na baixa. Vale, pois eran 2.134 euros, que sería a aportación do Concello. Temos que facer modificación de crédito. Ben, temos que facer unha modificación de crédito tamén para o tema das limpezas, co tema desde que entrou, bueno, desde que temos pandemia do COVID, reforzáronse os servicios de limpeza no Concello, tanto no centro de saúde, dependencias municipais, colexio, bueno, que nos obriga a facer unha modificación de crédito para dotar de máis orzamento esta partida. Para traballos técnicos, é dicir, todo o que son redacción de proxectos, memorias, direccións técnicas, o traballo de redacción de proxecto da traída da auga da Valse, en principio, a empresa que redactou ese proxecto no mes de abril, ou por aí nos dixo se podíamos facer o pago desa factura. O normal, o que se viña facendo en un ano normal era esperar agora a que a Xunta nos contestase, que nos daba que nos aprobaba o fondo de compensación. Bueno, nos fixemos ese adianto, esa partida, hai que facer esta modificación porque está en negativo. Temos a maiores que non iba no documento que se presentou outro día na comisión informativa, bueno, por un despiste, unha limpeza a maiores no centro de saúde. Tamén temos que facer modificación de crédito para, bueno, debido ao COVID, reforzouse o servicio de limpeza das distintas dependencias municipais para facer fronte a diversas reparacións no mantemento de iluminación pública. Temos que facer modificación crédito, bueno,
as iluminación LED sí que é un problema, que vexo que hoxe non encende, non sei a que se debe, porque noite é e, bueno, está fundida. Encendido. Está encendida a luz? Ah, bueno, eu non o vexo. Vale, vale. Bien, pois unha tronada que hubo aí atrás, bueno, queimou varios reloxos, queimou algunha farola, hai que facer fronte á reposición dese material, hai que facer unha modificación de crédito, e despois temos, por último, unha instalación de sinais feitas por personal do Obradoiro de Emprego no seu momento fai 2 anos, eran sinais de sinalización de lugares, bueno, os alumnos do Obradoiro fixeron as placas, pero hai que colocalas, entonces se fai unha modificación para poder facer fronte á colocación destas sinais. E ben, isto é basicamente o que implica bueno, a modificación de crédito que se trae hoxe a pleno. Non sei, Eugenio, se queres comentar algo. Estas cantidades retíranse, perdón, da partida de festas populares, que estaba sin tocar porque non se fixo, e da feira e outros gastos diversos, que tamén esa partida, bueno, se retiran desas 2 partidas, hai que traerlo a pleno e se fai a modificación. Mario? Ben, votos a favor desta modificación de créditos? Ben, todos votos a favor. Isto hai que publicalo no BOP e non sei se son 20 días, 15 días. Vale. Bien, o seguinte punto é hai 2 mocións, as 2 son de urxencia. Sí. Vale, a primeira moción sería sobre os festivos locais, onde, bueno, enviounos un escrito a Xunta de Galicia sobre bueno, que o pleno, que o Concello de Muras fixe os festivos locais. A proposta que ten o equipo de goberno é, bueno, a mesma que o ano pasado, 16 de febreiro do 21 como martes de Entroido e 28 de xuño do 2021 San Pedro de Muras. Non sei se, Eugenia, queres comentar algo? Hai que corregir isto. Vale. Hai que comentar algo. Ah, perdón, sí, perdón. Votos a favor de debatir a urxencia. Todos votos a favor. Bueno, xa expliquei. Queres decir algo? Non volvemos a explicar, non? Non. Vale. Mario, perdón. Ben, pois queda aprobada esta moción de urxencia. Ben, Eugenia ten outra moción sobre o tema dos remanentes. Vamos a votar a urxencia de debatir a moción. Todos votos a favor. Ben, Eugenia. Bueno, esta moción foi presentada o 21 de agosto do 2020. Dende aquela xa cambiou, pero, bueno, eu vou a ler para que a xente sepa o que pedimos. Moción para instar ao Goberno de España a non apropiarse dos recursos das entidades locais, tendo en conta os seguintes. Dende o inicio da pandemia provocada polo virus COVID-19, as entidades locais puxeron en marcha medidas adiantándose, en moitos casos, as decisións tomadas polo Goberno central, para conter a expansión do virus e preservar a saúde de empregados públicos e veciños. Tamén foron pioneiras en implantar programas e axudas para paliar os efectos da crise sanitaria, social e económica derivada da pandemia. O extraordinario esforzo realizado polos gobernos locais non se viu correspondido polo Goberno de España, que durante a fase máis dura da pandemia non destinou un só euro a apoiar as entidades locais na súa loita contra o virus e as negativas consecuencias do mesmo. Ante esta situación, as entidades locais de todo signo político, a través dos órganos da FEMP e dos lexítimos representantes dos españois no Congreso dos Deputados, solicitaron en reiteradas ocasións durante os últimos meses ao Goberno de España medidas como: primeiro, poder dispoñer do 100% dos remanentes de tesourería, os seus aforros, os aforros dos veciños, xerados durante os últimos anos para implementar aqueles servizos e medidas que permitan actuar primeiro contra a pandemia e despois contra a crise sanitaria, social e económica derivada da mesma. Segundo, transferencia dunha parte proporcional dos fondos europeos que reciba España ás entidades locais para poder compensar o impacto do COVID-19 nos seus ingresos e gastos orzamentarios.
E terceiro, creación dun fondo de 5.000 millóns de axudas directas e sen condicións ás entidades locais e de fondos específicos por valor de 1.000 millóns de euros para compensar o déficit nos servizos de transporte públicos e para cubrir o custo da colaboración das entidades locais na xestión do ingreso mínimo vital. Bueno, sería moitísimo máis extensa, pero por as noticias, moita xente xa saberá que isto xa cambiou desde ese día. Hoxe mesmo, a ministra de Facenda dixo que os concellos poden usar os seus remanentes sen límites en este ano e o próximo. Nada máis. Ben, pero, bueno, Mario, non sei se queres comentar algo. Fácil, sencillo. 1.000 millóns, se nos reparten algo, eu voto que sí, o que queira. Aunque señan as cascarillas de 4 monedas. Se son 50.000, 50.000. Seña o signo político de quen sexa. Así de claro. Entón, se hoxe, que sí, que tamén vin eu as noticias, se realmente ahora mesmo permiten o endeudamento por parte das arcas, pero volvemos á mesma. Endeudamento, eso non significa que ahora nosotros digamos, pois sí, vamos dar as dúas axudas das xuntas, que non temos problema. O ano que ven é cando veñen os tiros de orellas porque xa non lles interesa tanto o endeudamento. Entón, claro, cada maestrillo co seu librillo, ser cautos, pero ao mesmo tempo aproveitar as sinerxias para algún traballo que tiñamos pendente. Como que estábamos falando deso da modificación de crédito. Aquí aproveito para decir algún traballo como, por exemplo, o centro de saúde, que tenemos que poñer o noso tellado, non queren poñer, entón vamos ir poñendo. Non é verdade de momento, que non hai de se asuste, pero bueno, eu creo que é algo prioritario, que se non acabamos sin centro de saúde, témolo bastante claro. Aí tamén poño que o mesmo pasa no colexio. Había unha inversión aí moi famosa por parte do señor Balseiro, o seu delegado Seinte, pero de momento non se veu nada. Entón, considero que automáticamente, se non poden invertir, e quer vir o Estado e permítenos invertir neso, invertiremos neso. Porque para min son dous servicios esenciales, un é o colexio e outro é o centro de saúde. E creo que seguimos esperando que invirtan nesos dous. Pola parte tamén se lles pideu a entrada ao que a capitalidade do Concello, neste caso o señor Balseiro, eu mantivera unha reunión, e penso que falara co compañeros do equipo de goberno, Manolo mantivera outra. Hasta lles pedíamos que podían arreglalo e podíamos mirar da cesión ao Concello como tal, que nos facíamos cargo, pero bueno, as tres cousas témolas aínda sin noticias aparentes de cara a isto que nos espera por diante. Entón, bueno, o mesmo, sin ser de signo político, eu aprobareina, sin problema ningún. Sí, ben, eu tampouco teño moito que decir, é dicir, os remanentes non se están usando porque o señor Montoro no seu momento dixo que non se podían usar. A crise anterior se lle botaba a culpa aos concellos. Non creo que o Concello de Muras nese sentido tivera deuda. Nosa xestión que estamos facendo creo que é unha xestión correcta, equilibrada e ben, claro, evidentemente, se nos deixan usar o diñeiro que temos en remanente, pois benvido sexa, pero que non podemos vir aquí e decir que é culpa do PSOE, que a mí non me vai nada niso, non, pero non podemos, cando somos nós os que decimos que non se poden usar os remanentes. Entón, bueno, ben, me parece ben, Eugenio. De todos os xeitos, creo que nesa proposta, ahora falaba de transporte público, claro, que nos deixen utilizar os concellos o diñeiro para sumar ou para aportar, non? Creo que aparecía aí para aportar, para facilitar. Bien, o Concello de Muras, durante esta crise de pandemia, tivo que dotar o centro de saúde de mascarillas, de hidroxel, de guantes, que tivo que pagar o Concello de Muras dos seus propios fondos. Creo que foi unha factura aproximadamente. Era o centro de saúde porque non tiña o persoal, que eu creo que é vergonzoso, vamos, que o personal que está traballando, persoal sanitario, que non teña medios de protección. O Concello de Muras tivo que dotar de material, de EPIs, e logo dotou os veciños, no seu momento, de guantes, de mascarillas, as FP, como a que ten Belén, FP95, FP2, sí.
a KN 95. Bueno, este tipo de material e o colexio, pois era onde ia eu, é dicir, son competencias que non son municipais e que estamos gastando diñeiro aí, e fai pouco tivemos un escrito por parte do colexio, bueno, que se dirixía a Cristina, a responsable de educación, e tamén na mesma liña, é dicir, que a Xunta non dota os centros educativos, nin os alumnos. Bueno, eu lín outro día unha noticia que, bueno, que a Xunta xa dixo que non iba a dotar de mascarillas nin de material de protección aos nenos, porque, bueno, eso realmente non era educación, tiñeno que asumir os pais. Ben, eu creo non... O Concello de Muras xa dotou o colexio de xel hidroalcohólico, de mascarillas e de material de protección. Esa mesma liña vamos manter hasta o final do curso escolar. Claro, si vimos aquí que nos permitan gastar os remanentes, pero despois temos que gastarnos no que tería que cubrir a Xunta e non cubre, está falando Mario, do centro de saúde. Inda hoxe viu un técnico para ver un pouco a situación. Claro, os técnicos da Xunta veñen por aquí e van a cambiar o tellado o colexio, ao final, pois non sei que fixeron, estuveron 3 días aquí traballando e é unha tomadura de pelo. É unha tomadura de pelo. Veñen, non avisan, nin se sabe cando que van a facer, fan a obra, logo te chama a empresa, porque a empresa sí que contacta co Concello e ao final acaba asumindo o Concello gastos que non lle corresponden. E como decía Mario, bien, non somos un concello rico, temos veciños que están sin auga e ainda quedan partes do concello onde hai veciños que teñen problemas ca auga. Bien, eso sí que é unha responsabilidade do concello. A Xunta ni está, ni se le espera. O Goberno Central se me queda un pouco máis lonxe e, bueno, espero que sí, que nos deixen gastar os remanentes. Que, por certo, o mesmo acontece cos locais de hostelería. Bien, os locais de hostelería, o Concello, tanto os locais de hostelería como o supermercado, está os dotando de xel hidroalcohólico, agora se lles puxo un pé para co dosificador, porque entendemos que é unha cuestión moito máis hixiénica, bien, pero onde están as axudas de outras administracións para esa xente que tivo que estar 2 meses parados? Bien, se alguén deu algo, pouco ou moito, foi o Concello de Muras. Produtos para a limpieza, o Concello de Muras. Xel hidroalcohólico, o Concello de Muras. Eu entendo que, bueno, ao final suma isto. Sí, as axudas de 1.500 son pouco, son moito, é como se mire, e é todo relativo en esta vida. A mí me parece que son moito. O equipo de goberno nos parece que son cantidades altas. Ben, votamos por a aprobación da moción. Votos a favor? 3 votos a favor. Votos en contra? 1 voto en contra. Abstencións? 3 abstencións. Ben, o segundo punto é resolucións da alcaldía. Resolucións da alcaldía, bueno, están a disposición de quen queira acceder a elas en secretaría. Bueno, o único que teño que comentar a respecto disto é se empezaron as obras do Fondo de Compensación Medioambiental. A traída da auga da balsa xa levan unha semana e media traballando nela. En principio teñen 5 semanas para facer a obra. Non sei, eu estes días vina e eu creo que avanza a bon ritmo. As caldeiras de pellets para o centro de saúde que ven a sustituir, bueno, a caldeira de hidróxeno, non? É o que teñen, de gasoil. De gasoil. Bueno, tamén a están instalando, se instalarán os radiadores no local social. Bueno, o vehículo estaba a licitación aberta, xa o trouxeron os contenedores de lixo, a bio trituradora tamén está licitada, xa temos a empresa adxudicataria, simplemente está pendiente de que nola traigan, e quedaría pendiente, bueno, a adquisición dun carrito que aparecía recollido na memoria que se presentou ao Fondo de Compensación, que está pendiente. A licitación quedou deserta e temos que buscar unha empresa que nos dote, bueno, que nos venda ese carro. Fixéronse
unha parte, o 50% das obras de Agader, que foi a reparación do tramo de estrada entre o cruce da estrada provincial ata o lugar das Penas. Era unha estrada que estaba en moi mal estado, é dicir, pasan moitos vehículos da Madeira por aí, pasan moitos tractores, pasan moitas máquinas, non sei como se chama, máquinas transformadoras, procesadoras, e polo que temos constancia e polo que nos teñen trasladado, pois tampouco se anda con moito cuidado co firme, e entonces, necesitaba esa reparación, limpiáronse as cunetas e, fíxose un doble riego. E por último, pasamos a rogos e preguntas. Non sei se querías preguntar algún rogo. Contestando o que acabas de decir fai un momento cando falei da moción, de que entregades xel hidroalcohólico, mascarillas, guantes e todo eso por aí, pareceme ben. Pero tamén hai que dicir que tedes aforrado ese xel hidroalcohólico e todos os desinfectantes porque non usades para nada para desinfectar os lugares públicos. Merendero non está desinfectado, parque infantil non está desinfectado. E todo por aquí, as entradas dos negocios tampouco. E vin eu xente que usou a carpa, que usou merendero cunha sulfatadora, eles de uso propio e sulfatando. Entón, eu como alcalde, se for eu alcaldesa, caríqueme a cara de vergonza. Iso xa é o primeiro. Despois, non me acordei no pleno anterior de falar dun escrito que presentara pedindo arranxos de camiños. Pedimos o arranxo do camiño dos Rebordelos, o arranxo do camiño de Cornido, que se arreglou fai uns anos, pero xa volve a estar moi desfeito pola auga que corre por ele. O arranxo do camiño de Trastaboi hasta o Chao das Seixas. Despois, poñer tubos no rego das pipas, que é un regato que divide a parroquia da Balsa do lugar de Montouto, en Abadín. E hai xente de Muras que ten fincas no outro lado, en Abadín, e necesita pasar por algún sitio. Un paso canadiense no camiño da Lousa ou de Tralomonte, en Muras. Ese camiño tense que abrir. Iso xa o falamos en privado. Tense que abrir. Porque non é un solo escrito que o pida, nin o pedimos só os populares. Hai máis xente que pide ese camiño aberto. Que sei eu que houve xente que presentou o escrito. E antes, na época do anterior mandatario, houve xente que presentou escritos pedindo ou dicindo que o anterior dueño desa finca tiña cerrado un camiño público. Os espellos para a saída das cuiñas, que xa está posto, que se puxo esta semana, e tamén pedimos outro para a saída aquí, do súper da banca, que tamén ten moi mala salida. Fai uns meses falamos tamén acabei co tema dos camiños, perdón. Outro punto sería o do centro de saúde. Fai un tempo falamos aquí no pleno de que se buscaría unha documentación, falou Belén, que se buscaría unha documentación onde se acreditara se ese centro de saúde era da Xunta ou era do Concello. Entón, gustaríamos saber se se encontrou e se tedes razón ou non. E nada máis. A biblioteca, agora que empezou o curso escolar, pois supoño que hai nenos que queren vir para aquí ou estudiar ou conectarse a internet. Entón, quería saber que pensades facer coa biblioteca, cando pensades abrir máis a uso do público e se vai haber ordenadores para usar calquera persona do Concello. Como creo que xa sabedes, os populares de Muras levamos 2 meses publicando fotos de cousas que vemos que están moi mal. Vemos un pobo sucio, abandonado e deixado a mau de Dios, falando así. Fugas de auga que non levaban nin un mes nin 2, levaban anos na volta. Meses a debilar. Aceras sucias, contenedores rotos, alumeado público que non funciona, porque nunha plaza que haxa 5 farolas e que só funcione unha é moi triste. Na zona da Veiga, que todo ao redor dos vestuarios, todo moi abandonado. Na parte de atrás, xa fun e xa puxe un vídeo, na parte de atrás hai vidós metálicos
hai un colchón enterrado e sigue ali enterrado, e dá pena e dá asco. Tú verías canelos da auga, como se chame iso, que caeu do tellado dos vestuarios, está ali tirado. Entonces eu, xa por estética e polo ben de todos os veciños, eso debería estar recollido e limpio. E despois, bueno, outra cousa que deu que falar neste pueblo foron as placas de inauguración usándose para tapar arquetas. Gustaríanos saber a moitos murenses por que se arrancaron esas placas e por que estaban no suelo. É unha falta de respeto hacia os veciños de Muras que se usen esas placas para esa función. Se o señor alcalde actual quere borrar os 24 anos pasados do Partido Popular de Muras, bueno, do Partido Popular que gobernou hasta fai poucos anos, non vai conseguir. Xa o dixemos máis veces. Non vas conseguir borrar 24 anos do Partido Popular, nin os anteriores do PSOE, nin nada de nada. E o que veña atrás túa non che vai borrar os teus tampouco. Pero, se eso o fixera un habitante calquera, o de arrancar as placas, sería vandalismo. Ao mellor sí que tiña que ir a un xuicio. Despois, outra cousa que moita xente non sabe, e que me parece tamén outro acto de vandalismo, é que Muras tuvo hasta fai uns anos unha banda de gaitas. E Mario Rouco era un dos que formaba parte desa banda de gaitas. Cando o señor alcalde chegou a este concello, eu era empregada deste concello, e mandaches recoller todos os trofeos que había encima das librerías da biblioteca. E fóronse todos en caixas para o archivo, o que sería como o fallado deste edificio. Vale, é unha orden túa que eres o alcalde, pero gustaríame que te puxeras no lugar deses nenos rapaces que formaron parte da banda de gaitas e que foron levando o nombre de Muras por Galicia adiante e por España adiante. Ganaran ou perderan, eses trofeos tiñan que estar aí expostos, porque son parte do pasado deses nenos, agora homes e mulleres. Dame moita pena que faigas eso, moitísima. Bueno, agora, aparte, outra cousa, xa cambio de tema. O día 28 de agosto de 2019, o señor alcalde atacou o meu compañeiro Alberto, pode non ver quen queira, no minuto 44, donde decía que o meu compañeiro pisou co coche a herba da veiga. E dixo que os membros do goberno tiñamos que predicar co exemplo. Bueno, nós, os populares de Muras, ou do Partido Popular de Muras, non estamos en contra de que se pisa a herba. Nunca estuvemos en contra. Que sí, que a xente que vai a usar a veiga ou merendero, que respete esa zona e que non faiga nada para estropear a zona, nin cos coches, nin con motos, nin con nada. Eso sí que o pedimos. Entón, agora, paso por ali, e o día 25 de julio houve un montón de coches pisando a herba. Que o vexo ben. Que estean aí parcados. Bueno, espérate. Entre eles, eso, espera un momentiño. Entre eles, a min pareceme ben isto. Non sei se estaba o teu ou non ese día, non o sei. Eu non entrei na veiga, saquei eu a foto. Vale? E despois, o día 8 de agosto, sí que estaba o teu. Entonces, eu pido que tú, Mario, pois tamén como grupo ou parte do grupo de goberno, pois deas exemplo. E que o alcalde pida disculpas, xa que un compañeiro do goberno tamén, do teu goberno, e que pactou contigo, non fai nin o que pidedes vosotros nas normas que están colgadas aí na entrada da veiga. Pois espera. Bueno, depois levamos 6 meses co problema do virus. Además de ter todo moi abandonado e moi sucio, as pistas desfeitas, camiños desfeitos, si decides que dades as axudas, tal, bueno, 6 meses un pouco tarde, pero bueno.
Deixade de preocuparvos polas vosas siglas, tanto polo BNG como polo PSOE, e preocupadevos polos veciños. Eu, como concelleira do Partido Popular, chamei a cada unha das casas dos que estiveron confinados. Eu estuve confinada. Tú chamátesme a los 5 días máis tarde ou así de estar eu confinada, eu comenteicho por WhatsApp o primeiro día que me confinaron. Dixenche, Manolo, eu estou confinada por ter contacto con positivo. Días máis tarde, dixéchesme que te enteraras por un familiar, bueno, familiar ou futuro familiar meu. E vale, si, preocupácheste por min. Pero eu, vendo que tampouco non tuve máis noticias de nai demais, pois decidín chamar a cada un dos confinados, positivos ou negativos, pero chaméinos, para preocuparme por eles, se necesitaban algo. Eu non que estaba confinado, pero calquera compañeiro, por exemplo, Alberto non estaba confinado, podía axudalos no que fixera falta. O que decía, que vos deixedes de preocuparvos polas siglas, que veñades a Muras para preocuparvos polos veciños, e non veñades solo para cobrar un sueldo e defender unhas siglas políticas. Eu sí defendo unhas siglas que son o Partido Popular a nivel autonómico, a nivel nacional e a nivel local tamén. Pero as siglas que máis me importan son MURAS, Muras e os murenses. Dame moitísima pena ver a vosa deixadez e o voso pasotismo esta temporada, moitísimo. Dimos un ano de como tempo sin darvos críticas, sin metervos follón no Facebook ni nada. Dimos un tempo a ver si intentábades contar con nós e poder separar un pouco as ideologías políticas para traballar por un pueblo. Pero vin que non, e vin que veo o virus este, en vez de axudarnos uns aos outros, pois aquí cada un ven ao seu. Aparecíades o xusto e necesario, cobrar a final de mes, seguro que cobrades, e que me dá moita pena que veña xente para utilizar os murenses para o seu beneficio. Boas noites. Ben, bueno, ten aquí a portavoz do Partido Popular trouxo, polo que se ve, bueno, trae aquí unha serie de cuestións que quixo poñer en riba da mesa. Calquera dos membros do equipo do goberno son veciños de Muras de pleno dereito. Ben, empezou falando a portavoz do Partido Popular sobre o uso de hidroxeles e limpieza en zonas de tránsito de xente, bueno, facendo mención especial ao merendeiro da Veiga. Bueno, polo que me teñen trasladado a min as autoridades sanitarias, en principio non está contrastado, nin está confirmado que o coronavirus se transmita polo chan, polas superficies, senón que é unha cuestión aérea. Entón, bien, sería un despropósito poñernos a sulfatar e a limpiar, cousa que non están facendo en outros sitios, todo o concello. Respecto ao merendeiro en concreto, bien, eu creo que hai que falar, cando se fala, bueno, temos que estar seguros do que decimos, é dicir, porque decir que dende o concello, cando se cede o uso do merendeiro, que hai que solicitalo, se fai limpieza sempre que se cede o merendeiro. Eso o teño contrastado, porque encima presentou un escrito aquí no Concello, bueno, e eu me preocupo, non? Contrastei esta información tanto ca empresa de limpeza como un traballador do Concello que sí que en días puntuais fixo a limpeza el. Ben, entón, bueno, isto é unha mentira. A mí non me consta esta información. Fai, bueno, mención a unha serie de camiños públicos nos que se solicitou a actuación por parte do Concello. Bien, si, temos ese escrito en riba da mesa e darase a oportuna diligencia no seu momento. Hai algún destas cuestións, como os tubos na Ponte das Pipas, no camiño que vai hacia Montouto, que precisa autorizacións, pero de todas esas solicitudes
o dito, están en riba da mesa, temos outras solicitudes a maiores que nos fan os veciños. Sobre a documentación do centro de saúde, sí, creo que apareceu aí un documento, pero que tampouco aclara nada nun principio sobre quen sería o responsable de facer as obras. O Concello, no seu momento, e agora outra vez, dirixíndose á Xunta, si vai a facer ese arranxo de tellado, nos solicita que lle pasemos unha memoria. Creo que houbera un técnico fai tempo aí, non sei que foi o que viu a facer. Respecto á biblioteca, hoxe asinouse a última certificación do ascensor hasta este momento. Bien, era un espacio que, inda que está limpo e está recollido, bueno, hai unha empresa que estaba facendo traballos aí. Hoxe puxose en marcha o ascensor, entonces non se podía, é dicir, se está traballando para poñer en marcha a biblioteca. Sobre os comentarios, non, deste abandono e anarquía na que viven, só lle faltou decir que Muras vive nunha anarquía, non, pero está sucio, abandonado, farolas, desbroces. Bueno, sí que fixo vostede varios comentarios aí sobre, non sei se nesta ocasión, noutros escritos que presenta, sobre o tema dos desbroces. Bueno, a vexetación é a vexetación. Este ano, e o tempo está cambiando, chove, quenta o sol, bueno, a vegetación medra. Eu creo que desbroces como se fan aquí na capitalidade do Concello, en moi poucos sitios se fan, e, sin embargo, a vegetación sigue medrando. Fala vostede de as aceras que están sucias, bueno, sí, podemos interpretar eso, ou podemos tamén facer outra reflexión, é dicir, a Costa de Vilar, por exemplo, se nós usamos auga da traída municipal para limpiar a Costa de Vilar, vamos a utilizar unha cantidade inxente de auga. Bien, estamos tendo moitas dificultades no Concello, en calquera das traídas, en momentos puntuais, co tema da auga. Eu creo que hai que facer un uso apropiado dese recurso da auga, e de cara ao futuro, aínda máis. Sobre o tema de que saia a vegetación nas aceras, bueno, estamos traballando nesa liña. Eu agradezco que faga este tipo de aportacións. Non sería tan catastrofista, pero, bueno, tamén eu creo que é parte do seu traballo. Nos, dende o primeiro momento, no ano 2015, dixemos que non se iban a utilizar pesticidas e non usamos. É dicir, se sale algunha vegetación, sale algunha vegetación. Tampouco pasa nada. É dicir, hai máis vegetación por o Concello de Muras. E nesa liña seguimos de non utilizar pesticidas, porque antes utilizábanse pesticidas e iban todos a acabar aquí abaixo o río Eume. E daí a abundancia de troitas e de peixes que hai nel. Falaba do tema das farolas. Bien, eu creo que dende o equipo de goberno no pasado mandato fixos un traballo, un traballo de dotar a todo o Concello de iluminación pública da máis moderna que había, que era farolas LED, que teñen unha pequena problemática, que cando hai tormenta se estropean. Bien, e iso asume o coste, asúmeo o Concello. Non hai seguro que cubra eso. E isto tamén ten as súas limitacións. E a xente é consciente destas cuestións, porque eu cando falo con eles, yo lo traslado. Certo é que encima da praza do local social hai unhas farolas que sí que non están adaptadas. Bien, se pediu un orzamento e se poñerán, se adaptarán á nova tecnoloxía que temos no Concello, que o certo é que agora co doble de puntos de luz pagamos a metade do recibo que pagábamos antes. Eu creo que os veciños teñen a capacidade suficiente para percibir estas cousas, porque ao final todo isto vai a redundar en servicios de máis calidade para os veciños. Que, por certo, cando vostede fala da limpeza de esbroces de algúns camiños, sería importante, e vostede como portavoz da oposición, sería importante que soupese identificar, ou que polo menos preguntase, antes de decir este camiño está sin desbrozar, si son camiños de titularidade municipal, si son camiños de titularidade pública, ou da titularidade pública da Xunta de Galicia ou de titularidade da Deputación, porque eu xa vin en algún sitio que vostede está dicindo, non é que este camiño, este acceso está sin desbrozar.
E se vamos ao detalle, ese camiño non é municipal, ou ese acceso a esa casa en concreto non é municipal. Entonces, pediríalle certo criterio, porque ao final vostede mete pa o saco e vai todo. Respecto aos trofeos da banda de gaitas, bien, eu entendo, non lle dixen que os tirara, verdade? Díxenlle, vamos a recoller isto e vamos a poñelos no arquivo. Me parece que o arquivo se merece, e máis o Concello de Muras, é dicir, nós dende que chegamos aquí no ano 2015, todo o que vamos facendo, hai un expediente e toda esa documentación se garda, porque forma parte tamén do patrimonio do Concello de Muras. Por certo, agora se está digitalizando. Bueno, hai que ver o que hai de antes, e que non hai nada no arquivo. Claro, eso es eu que estudiei historia, podolle dicir que eso é moi triste, porque da historia de Muras non temos apenas nada. Bien, isto a respecto dos trofeos, me merecen o maiores dos respectos, e non é un castigo feito de... Eu entendo que no seu momento lle diría, mire, Eugenia, ou mira, Eugenia, recolles isto porque iríamos a facer algo, vamos a gardalos. Supoño que lle dixen eso. Fálame das placas de inauguración, ou fálanos das placas de inauguración. Eu, bien, isto das placas de inauguración, non quero equivocarme, pero isto xa no ano 2013, estas placas de inauguración estaban no mesmo sitio, e non fomos nós que nas puxemos ali bocas abaixo. Entonces... Bueno, boca abaixo sí, pero nós non puxemos as placas, nin as arrancamos de ningún sitio. Vamos, é que eso non me pasa por a cabeza. Non me pasa por a cabeza. Entón, bien, que veña vostede aquí decir, non, é que arrancache desas, o alcalde, é dicir, na miña persona, que arrancache vandalismo, por Dios, eu entendo, vamos, nós non puxemos placas, creo que non hai ningún sitio onde puxéramos ninguna placa, pero eu estou seguro que nós, nin eu, nin Belén, nin Cristina, nin Mario, fomos a poñer, nin arrancamos as placas e poñelas ali boca abaixo. Isto xa viña do último mandato do anterior alcalde, de Isán Alnán. Manolo, mandaches arrancar tú. Hai testigos. Vale. Por Dios, se hai fotos, en fin. Hai testigos. Que mandache tú arrancar. Meu pai, que era o portavoz anterior, meu pai, cando se enterou, dixo, é vergonzoso. E non che protestou nun pleno porque era a mellor persona que a mí. Por favor. Non digas nada. Tú non fuches a arrancalas, ni Mario, nin Belén, nin naide. Pero arrancáchela no teu mandato. No teu mandato. O Partido Popular ten un portavoz, a señora Eugenia, pode falar cando lle dé eu a palabra. Hasta ese momento, prego, eu respetei cando vostede interviu, pois fago o mesmo cando eu falo. Ben, bueno, coas placas, eso, a min constame que hai fotos desa época donde xa están esas placas aí. Eu non mandei arrancar ninguna placa. Respecto, bueno, a cuestión esta de chamar aos confinados, se a chamei, non a chamei, ben, me parece que aquí, bueno, hai que ser moi temerario para facer este tipo de comentarios aquí nun pleno que é público, que se está grabando. Bien, eu non sei nin quen estivo enfermo porque deu positivo, nin quen deu negativo, nin quen estivo confinado, porque eu creo que estas cuestións, esos datos, son datos de carácter persoal. Entón, bueno, como xa non é a primeira vez que acontece isto, pregaríalle ao Partido Popular e en concreto a súa portavoz que non faga nin diga, bueno, nin comentarios deste tipo porque entendo que non se poden facer. É dicir, a ninguén lle importa se eu son positivo, son negativo, se estou confinado, é unha información de carácter persoal e hai unha lei de protección de datos que recolle todo iso. Ben, o Partido Popular non entenderá, pero é así, e as normas están para cumplilas todas. Hai uns servicios sociais no Concello que se encargaron de contactar, hai unha traballadora social que contactou coa xente que estivo, que deu positivo e cos que estiveron confinados. Non quero falar, nin quero equivocarme, pero entendo que vai dentro das súas funcións. Sí, agora, perdón. A respecto, como decían, de positivos e confinados, si é que os houbo, porque non os temos que saber, vostede, Eugenia, tú no teu caso xa o dixeches, e tú tes dereito a decir si tú eres positiva, confinado, o que queiras, pero o resto de xente, estes son datos de carácter protegido e persoal, de feito, cando houbo
algo de noticia sobre isto ou unha noticia, xefa da área sanitaria de Lugo que nos dixo directamente ao Concello e que nós nin tiñamos por que saber nin nos lo tiña que dicir ninguén. Entonces, do que puido saber si soubo ou non o Concello foi, pois, se non houbo persoal dos servicios sociais, tanto como traballadoras neste caso, porque traballadores homes non hai, como usuarios e usuarias, foi pola relación que hai do servicio de axuda no fogar. E esos son datos totalmente protegidos. E xa está. E, bueno, pois se os houbo, seguramente os servicios sociais os chamaron e lles prestaron as axudas que necesitasen. E é todo o que vou dicir de positivos ou non positivos ou confinados ou non confinados. Ben, entón, estas son as distintas que foi presentando, pero as cousas que exactamente, se hai unha palabra de movimiento para la casa, depende do que hai as cousas. Ben, Como non? Deixarei para o final o que ven hacia a miña persoa, hacia o vehículo. Empezaremos polo principio. Perdón. No, pero... Sobre o tema dos vehículos, o criterio do Concello e o criterio desta alcaldía é que un espacio... O criterio desta alcaldía a respecto desta cuestión dos vehículos, que entendo que tamén pasa o mesmo co tema de carácter persoal, é dicir, a min xa mo dixo un día que me chamou ali a alcaldía, me dixo que quería falar comigo, me sacou fotos e que, bueno, tiña que amonestar a Mario e pedirlle perdón a Julio. Eu en ningún momento mencionei algún membro da corporación, creo que non dixen nomes, dixen que a corporación tiña que predicar co exemplo e eu intento, eu polo menos na miña persoa e na xente que forma parte do equipo de goberno, así o falamos e o recalcamos moitas veces. Entón, pois tamén tería cuidado con estas cousas, claro, porque andar ensinando fotos con matrículas de coches e tienes que amonestar e tal, ben, a miña función non é ser policía e prégolle Eugenia que se xa máis prudente con estas cuestións. Pero, bueno, entendo que Mario algo terá que decir porque era quen lle tiña que dar os cachetes. Bueno, a ver, o que falamos das entradas estou contigo, é dicir, é moi claro. Empezou sulfatando a Xunta, é dicir, o que son as entradas dos locais e todo eso foi algo que veu a través da Xunta de Galicia. Nós demos o ok, demos todas as posibilidades, chegaban aquí os de, neste caso, medio rural, nunhas tanquetas, con un uniforme, con un serie de protocolo que se o temos que activar nos outros aquí é proporcionar os famosos EPIs que nos piden sempre para que realmente faigan o seu traballo correctamente. A primeira cousa é que igual temos unha brigada, e aquí empezo, punto 1, brigada, que para facelo temos que escoller a ver quen dos novos fai. Por qué? Porque ningún se mostra dispuesto, así de primeiras. Nótase que quere traballar polos veciños de Muras. E iso digo con pleno conocemento, digo a todos, é dicir, son veciños como a nós. Pero, bueno, non lle teño medo, poden vir, non fai falta que me chamen mañá. Poden nos avisetes mañá, que vixen o pleno e que me chamen, que non hai problema. Que me chamen todos, un detrás do outro. Entonces, podémoslo facer, pero que siga a Xunta, que xa ten os vehículos, xa ten todo feito, é formado. Que nós volvemos a dicir o mismo, seguido co protocolo, pero... compito que a túa frase, nin está nin se lle espera a señora Xunta de Galicia. Segunda, sulfatando. Vou remitir eso. O de sulfatar, cando sulfataba unha persona, vina eu, ademais, esa persona, guardando todo o que é o protocolo de lei de protección de datos, sulfatou, facendo a broma que dixo, xa me proporcionaron no Concello isto que estaba desinfectado, pero volvo a desinfectar. Estaba eu, porque foi un dos días que estaba, non estuve só unha vez, estuve en varias veces na Veiga, estuve en todo o verán, dicir, en vez de chamaroses, estuve falando cos veciños ali, porque tamén procuro estar en Muras, o que poido, na capitalidade, e estuve ali cos veciños, convidáronme, pasei por ali, algúns días paso correndo, paráronme, e estuve vendo. É dicir, volvemos á mesma.
Hai xente que teria que sulfatar e teria que, como dixeche moi ben, que lle mandabas a xente ou a empregados do Concello facer eses traballos e non dedicarse a facer fotografías, porque aí vai a segunda. Dicir, o seu traballo non é facer fotos, se quere que as faiga, pero que chame. Espera, vou sacar o primer produto. Vou facer un Xosé Manuel Beiras. Doulles un palo selfie, invitos a un palo selfie, isto chamalle palo selfie. É para sacar fotos mellor e que non se lle abanee, é que me chame, para polo menos poñer a cara, que se vexa que son eu e non solo un coche cunha matrícula. Esa é a primeira. E penso que se dea por aludido se quere, sabémolo, porque había máis xente, que é o problema, non é solo, dicía a miña persona, neste caso como cargo público, se nunca había xente privada ao lado, que é o problema. A segunda parte vamos aquí, os camiños, Rebordelos, Cornido, Taboi, os tubos, Rego das Pipas, Montouto, a Balsa, a Lousa. Bueno, dirígense bastante Viveiró, a Balsa, todo eso debe ser a zona que temos máis mal, máis abandonada, máis tirada hacia lá. Eu puñoos todos. Despois vou falar diso. Según parece, están todos fatal, pero todos. Deben ser 300 kilómetros, están todos fatal. Pois puñelos todos. Eu non me poño esta tontería. Poño por parroquia e digo, cantos kilómetros hai aquí? 200. Tedes que amañar 196. Deixo vos 4 porque os amañastes, algo teríades que facer. As axudas que nos veñen todo o ano, tanto da Xunta como da Deputación, como os fondos propios que temos do Concello, máis algunhas anexas do plan, bueno, do outro tipo de planes que nos van vindo, nunca se utilizaron, en 5 anos non se tocaron. Eu non traigo aquí un listado de camiños, pero supoño que o aglomerado que estamos vendo polo centro de Muras, iso debeu ser fai 10 anos. Eu podo empezar pola parroquia que teño eu alá. Empezamos. O que baixa ao Caneiro. E despois, seguindo para arriba, chegamos, estás amañando todo, bueno, minto, primeiro vamos a empezar así, fixos as cunetas todas, unha vez que se fixeron as cunetas todas, o barral de arriba, agora está posto do barral de abaixo, está subvencionado cunha baixa o de Carrecedo, está posto hacia o Caneiro abaixo, fixose, penso que dende o que é Sangoñedo é máis Maciñeira, fixose desde onde Ciñán ao Carregal, o da Serra, e despois a carretera de Deputación hasta chegar a Casateita. E ali fixose a entrada, máis a posición da luz, ao que é a casa da beira do río. E iso chegas a Casateita, é dicir, faltanos o Batán, o Seixo, que é onde convivo eu, é dicir, onde teño a miña casa, son o último en ter un camiño municipal arreglado, cachina a marcha lá, pero iso digo da miña contorna. Supoño que aquí tirei moito para lá, pero non. Ao final, pídense, e creo que dentro das posibilidades e da contorna que hai non se pode estar mentindo tan descaradamente. Porque entón daquela volvo ao palo selfie. Vamos facer fotos, pero con palo selfie. É dicir, que se formen as fotos ben. Que non se vexen entembleadas, que parece como se non estuveran. Outra cousa é, como digo sempre, aquí agora todo Dios quere aglomerado a 10 centímetros ou a 12. Pero aglomerado a 12 centímetros, 1 kilómetro, a que non sabemos o que vale? Iso deixo yo a oposición. Miren canto vale 1 kilómetro de aglomerado, que o miren, e que miren despois o que vale e os kilómetros que hai, que multipliquen, e que miren os presupostos que nos coincida ao Concello durante 5 anos que levamos. E a ver se lles dan as contas, porque supoño que lles dan as contas, porque daquela Xunta, igual, en vez de deixarnos entallado do colexio, sin deixarnos gastar, e agora meto a maeso, do centro de saúde, igual que daquela aportaba os 500 ou 600 mil euros por ano que farían falta para ter compensado iso. Moi gratis falar, moi fácil, eu vexo en números, hombre. Pero bueno, está ben. O espello das cuiñas e do súper, perfecto, pois o do súper haberá que poñelo. Considero que se o piden, ou penso que o das cuiñas foi unha petición, pidírono, e aí está. Documentación, Xunta Concello, é o que falábamos agora mesmo do centro de saúde, non imito máis. Biblioteca e internet, considero o mesmo que dixo, non quero ampliar nada máis. O ascensor é unha zona que está sucia, ademais, no momento que estamos do COVID-19, está impracticable, é dicir, cerrada a todo o público, mentes que non se pode amañar, non falemos con secretaría, non se mira un protocolo e se pode activar automáticamente, totalmente de acordo, que abra e que teña ordenadores e que faiga a súa función, e libros. Despois, aquí é onde vamos, fotos cousas moi mal, abandono, a man de Deus, rural, roturas de auga, farolas de luz, Dios, é que me acojoneime na conta, pero abandonada a veiga, canalos de agua, recollido o limpo, non pesticidas. Vamos a ver, este é o segundo produto que traxo hoxe. Este vou facer un beiras, este é un marcador.
Temos un problema, isto vou dicir á Cámara, a ver se o ven o vídeo, temos un problema. É un problema no Concello, que nos fai falta un capataz de obras. Temos a posibilidade de que, seña neste caso o responsable dentro dun grupo de goberno e tendo a posibilidade de dar traballos, nós damos os traballos que podemos. Pero, bueno, temos unha brigada que toma pola súa banda o facer o traballo que se lles manda e na máis. Por poñer un exemplo, vamos desbrozando nun trator. Vemos un contenedor tirado, baleiro. Baixámonos do trator e recollemos e poñemos de pé o contenedor. É municipal. Si, no, deixo 3 respostas, non lo sei, non contesto, non sei, o comodín do público. Por desgracia non temos, ojalá tuveramos 20. Pero entonces, vou dar eu invito-vos a ter un marcador, eu vou traer un marcador de obra, que é este, e a partir de agora, calquera dúbida que teña, vou no marcar en fosforito. E vou intentar a ver se marca un fosforito, volvémoslo a dicir, pero con ese capataz que necesitamos. Eu dou-vos a chave para que seña un capataz de obras. Un capataz non faría falta se a xente tuvera o que ten que ter, que traballa pos seus veciños e peles mesmos, que é o problema. Pero aí sí que non hai nin 1, nin 2, nin 3, nin 4, nin 5, nin 6 casos. Aí temos máis de 10 queixas, neste caso de cara á alcaldía, ou de cara á miña concellería, de cara á Concellería de Belén, xunto Cristina, que realmente as cousas deixanse a medio facer. Pero en que cabeza colle que nosotros mandamos a medio facer unha cousa? Tú cando che para unha vaca deixa lá a medio parir, ou a ver se non pare, non creo, ou rematará o traballo. Eu penso que todos temos as cousas moi claras. Por iso digo, é dicir, este é o segundo produto, é o marcador, eu terei no eu pensei que mañá podeme caer as de San Quintín, pero caeráme polo que penso, polo que digo, pero que me caigan a ver se non é verdade. Porque se non é verdade, farame calar a boca e virei aquí e recoñecerei públicamente de que realmente agora se fan ben as cousas. Pero, bueno, iso, esculpando ao meu compañeiro, nin el, nin ela, nin eu, podemos andar detrás como un policía, como dixo el, mirando que a cousa ten que facer entreira. Eu penso que naide nos seus anos juicio ve unha pola nunha carretera, ve que non pasa, pasa por encima e pisa cunha maquinaria pesada, en vez de coller e apartala, e se a maquinaria era tronzado, poñela para o lado. Non, os 2 días avísanos a nós, porque igual é de competencias da Deputación, e a ver se vamos á Deputación e tarda 2 meses en apartala, a ver se podrece. Pois non, apartala, e leva 5 segundos ou 6, é máis con maquinaria pesada. As placas ao solo. Vandalismo. Bueno, eu penso que o falado, que temos falado desde que se falou diso das placas, eu as noticias que teño, neste caso por fotografías, é que no 2015 había unhas placas. Porque están as fotos. Non hai máis. As fotos están. Eu non digo que placas son ou que non, porque se che digo a verdade non sei que nome teñen. Nunca as vin dadas a volta ao outro lado. Independentemente, creo que tanto eles como a nós, o que se empezou o procedimento é a buscar o que lle coincide da placa, non só por iso, sino pola seguridade. Pero en que cabeza colle de que nós poñamos as placas para tapar, para que non nos vexa a xente, que nosotros, encima, ainda queremos que nos vexa a xente nesa tontería. Non sei, eu parece unha cousa tan obvia. A xente vai non creer, é dicir, aquí as poñen. Fijo que as poñen, digo, hostia, o país tense que ir ao grete, claro, tense que ir porque iso é unha aberración. Outra cousa que agora, unha vez que se puxo ese tema en riba da mesa, que nos señamos tan incautos, para decir, non se cambian as placas. Eu penso que non dos 4, dixo que non se iban poñer realmente ese, está así, como a todo, buscas o momento, chega o material, hai un presuposto, analízase con secretaría, bueno, unha factura, o que seña, e palante. Bueno, o dos confinados e todo iso, chapó polo que dixo Belén. É dicir, penso que xa temos falado moitas veces. E falámolo. Eu penso que dende o Concello de Muras falouse que as institucións que se tiña que falar. Neste caso, servicios sociais, o centro médico tuvemos relación diaria con eles, tanto co médico como unha médica sustituta, co que veu, e ca Garda Civil máis do mesmo. Chamadas no momentos cumbres, e non agora cando houve casos, sino no momento de que está o confinamento. E despois, se non, sacamos a relación de chamadas que salen a través do Concello, a relación de chamadas que houve, e sabes se chamou ou non. Non hai máis. E nin nós, nin a Garda Civil tiñamos consciencia, por qué? Porque a normativa é así, unha lei de protección de datos que nos impide saber quen son os que non están. E aí meto un motivo. Por qué?
Porque o primeiro que nos chegou a nosotros, unha vez que foron dos confinamentos, é hai xente que tiña que estar confinada que anda pola calle. A primeira noticia que temos todos, verdad? Por qué? Porque non temos por que saber se está ou non está. É dereito del dicir, eu estou, non estou, como estou. Pois a veces que nos chama a nosotros. Ou, bueno, con que nos informamos? Co sarxento da Garda Civil. E dixo o sarxento, máis do mesmo. Que eu tampouco o sei. E senón, bueno, agora estou poñendo o sarxento encima da mesa, pero quero dicir, tranquilamente, díxome que non tiña problema de italo, falalo el, polo protocolo que falei eu con el. E agora vai a final de todas. Automáticamente, pedirei perdón polo 8 de agosto, pero bueno, entón tamén pedirei perdón polo 25, porque o 25 tamén estaba. O 25 tamén estaba. Estuve en casi todos os fines de semana do verán. Houve reunións dos veciños, por ali pola Veiga, que é a nosa zona que nos días de sol se patece moi ben, é como a calquera persona que ve os seus veciños, fun tomar un café, unha cervexa, e, bueno, particularmente sí que había ali os coches todos, o pivote estaba, Manolo sí que falou comigo, automáticamente Manolo díxome que, bueno, había que intentar guardar algunhas formas, penso que non volví meter o coche ali dentro, considero que non o metín, nin para as obras, además un corredor, ou gustame correr, a partir de agora correando. Pero bueno, deixo así, é dicir, non quero causarlle máis estragos. A mí o que me parece fatal ou moi mal é que, encima, ando unha foto purulando dun coche que non é meu. Porque o problema é que ese coche non é meu. Que é o problema? Entón eu non sei de quen é o coche. Porque a primeira cousa, a primeira constancia é que eu teño un todoterreno, rojo, en documentación, que se chama Suzuki Jimmy, cunha matrícula, é unha alta. Bueno, sí, pero ese coche non é meu. Vale, será gris, será como queiras. Non é teu, andas nel. Bueno, eu ando. Entón, que está maña si queres ando, o que estou che dicindo é moi claro. A primeira vez... Se andas nel, no, se non é teu, será de Dios. Respetei, a primeira vez vou che dicir moi claro. Se eu mañá che saco unha foto do teu coche, o primeiro que vas dicir é, como me dixo a mí unha vez a señora Eugenia, que realmente había que guardar unhas formas cando saquei unhas fotos, automáticamente saquei. Tú estás sacando unhas fotos dun coche que non é meu. Así que o que tens que ter cuidado é a parte do que había todo alrededor. Ela dixo que sacara unha. Quen a sacou? Será a súa función sacar fotos. E se non lla sacaron el tamén. E non digo ela, digo el. Se non era a súa función. E a seguinte é cantos veciños había ali e cantos nenos. Non aparecen nas fotos, non me importa. Señores, están nunha zona pública, pero teñen o mesmo dereito que os máis. E o que vexo, e con isto remato, é que estades na pincelada de sacar gilipolleces. E sigo dicindo igual que vos lo dixen durante todos estes plenos. Non tedes claro nin puxestes encima da mesa un proxecto pa Muras. Vos vides deslear e o primeiro que facedes é que non facedes. Ahora acabas de sacar unha liña de axudas, unha segunda liña de axudas de subvencións da luz. Que se trouxo aquí? Más que deslear e dixo, é que tuvemos unha reunión de portavoces totalmente, que vamos dar axudas totalmente, pero cal é a proposta do PP? Ninguna. Veña a facer. Segunda, fora desas propostas, cal é a proposta que temos? Mañá vamos sacar. Non é que saquedes doxe, mañá van fotos da aldenográfica, las veo yo. Non vos preocupedes. Temos ali un suplucio que nos gasta 70.000 euros e nos teria que gastar 300.000, que está abandonado. Ningún dos 4 quere que eso se abandone. Eso ben o sei. Pero onde se sacan os cartos? Se non damos sacado nin pouco o leixo que é prioritario, con 200.000 euros. Que vamos sacar? Perdade. Que vamos sacar? Joder. Pero, que lle faríades vos á aldea? Poñede un proxecto encima da mesa. Que lle faría? No, mandaríalle mañá a contratar a 2. Terceira, se é o mesmo proxecto, o do polígono. Está moi ben. Pero que aporta o do PP de que poida haber empresas ou de que se eso? Non, facede. Ou que se está pedindo ahora? Oye, su delegación, xunta, poñedos a andar. Vamos recibir noticias deles en breves. Ojalá se movan. Terceira e última. Chiringo. Outra que se nos aplica moito. Ningún de nosotros penso que quere gastar 120.000 euros nun chiringuito. É máis cando estaba aquelo caendo. Pero eu penso que haberá que dar un plan. Non, plan xa o tedes que dar vos. Unha vez que o deade xa lle daremos cera. Que sea o noso. Bueno, pois perfecto. Eu sinto na alma. A política así na quero facer. Eu considero que todo o noso traballo de deixadez e todo iso resúmese niso. En que vete haciendo e vai lá tamén.
Quero contestar só un momento, Mario. Non me veñas dicindo que o Partido Popular non dá propostas, porque outra cousa non farei, pero entregar escritos sí. E sabendo que os escritos non funcionan, pois fotos para o Facebook. Pero non sei por qué, pero desde que hai publicacións no Facebook con fotos de cousas mal estado, o alcalde e compañía están facendo as obras ou as cousas que deberían facer de corrixir e desbrozar ou limpiar camiños desde que poño as fotos. A costa de Vilar estaba toda chea de ervas, aos 2 días estaba limpándose. Había a fuga ali na volta que levaba anos, aos 2 días estaba cortada a chave. Na costa de Vilar había unha tubería que salía para a acera. Cantos días tardou? 3 ou 4 días. Así que non me veñas dicindo que o Partido Popular non fai absolutamente nada. O que pasa é que vosotros pasades de nosoutros, sexa do Partido Popular, sexa de Eugenia, de Alberto ou de Suso. Quero dicir algo. Perdón, vamos a ter unha orden. Aquí hai unha portavoz do Partido Popular, eu non teño ningún inconvinte. Se pode falar Belén, tamén pode falar eu. Aquí quen dá as palabras é o Vale, alcalde. pois vou falar. Bueno, non, eso decide o alcalde. Aquí hai unha portavoz que é Eugenia, eu vou xa dar palabras, Suso. Pero Eso decide espero. o alcalde, non é vou falar. Aquí decide o alcalde quen Pois fala. antes que queixaba este cansado na oposición, que non xe deixaban falar, tú deixa falar. Se temos moitos temas da balsa e Viveiró, é porque Silán e Xestosa ten preferencia para vosotros, vale? Vale? E se tes problemas de auga para non poder lavar as aceras, dixos que non levaras a auga de Muras para a Xestosa, que a colleras na Xestosa, que agora xa tes problemas. E non te piques tanto, cando a Eugenia che fala, xa a primeira cousa é encontrar a Xunta de Galicia. Mira, a Xunta de Galicia tenche moitos concellos, e non vais darlle toda a Muras, digo eu. Se tan mal fora, non ganaba 4 maiorías, 4 legislaturas con maiorías. Cando gobernou os vosos partidos, duraron 4 aniños a malamente. Vale? Estaban os vosos 2. Así que non ataquedes tanto contra a Xunta de Galicia, que creo que vos dá moita pasta de Dios. Algo máis, Suso. Empleadea ben. Algo máis. Perdón. É a última palabra. Sí, gracias. Moitas gracias. O que me pediu antes o alcalde, o delegado novo da Xunta de Galicia, da miña man vai estar todo o que poida facer, e máis. Así que non digas que Eugenia nin os meus compañeiros facemos nada, porque gasto moitísimas horas, moitísimas, diante dun ordenador e recorrendo kilómetros de pistas, gastando do meu gasoi, para ver aos veciños, falar con eles e ver onde hai deficiencias. Así que non me veñas dicindo que o Partido Popular non dá propostas nin dá nada. O que pasa é que por aquí vos entra e por aquí vos sale. Ben, eu simplemente por algunhas alusións e xa para rematar, bueno, ten unha última palabra Mario e, bueno, Mario, rápido. Volvemos á mesma, a ver. Isto é como cando decían que os insultábamos, eu non entendo. A ver, a pregunta é, realmente, tú unha proposta que significa mandar un escrito ao Concello e dicir hai que arreglar tal camiño, hai que arreglar tal outro? Vale, perfecto. Pero que eu, por exemplo, penso que hai un pleno de fai un mes e pico que se dixo, bueno, poñede un plan de acción para poñer e revitalizar o que é a aldea etnográfica. Podedelo poñer, é dicir, aquí é tan sencillo como iso. O chiringuito, a chiringuito non poñer a andar. Bueno, pero que eso... Claro, pero non é só poñelo a andar, hai unhas bases. Claro, é que... Bueno, vale, pero que entonces daquela nos faz as propostas e dicirlles así é fácil. Mario. Sí, Ben, perdón. por ser constructivos, porque eu tamén concordo con Mario que, bueno, que ao final realmente o que nos traen aquí o Partido Popular non son propostas, sino que son, bueno, pues estas cuestiones. Ben, non ten a palabra Suso. Sobre a cuestión das augas, das fugas de auga, sí, evidentemente. O mellor o que non sabe, aquí a portavoz do Partido Popular é que os traballadores do Concello tamén teñen dereito a vacacións. Bien, e probablemente, cando se ven esas fugas, bien, se valora se esa fuga pertence a unha traída municipal ou é doutra índole. Vostede poden interpretar que non, que é por deixadez, pero en absoluto é por deixadez.
porque sí que fluctúa ou vexo no aire que as decisións que se toman de maneira arbitraria. Aquí, cando se toman decisións no Concello, se toman para todos e para todas. Bien, por favor, non lle consinto recochineo. Vou a ter que, a próxima vez, o expulso do pleno. Entendo que iso é o que busca vostede. Eu creo que este pleno, no pasado mandato, foi un pleno tranquilo, todos os membros que estaban en esta corporación puideron participar, e agora acontece o mesmo, gústelle a vostede ou non lle guste. O que é evidente é que as propostas que trae o Partido Popular, se lle podemos chamar propostas, non son para construir un futuro para Muras. E, dende logo, e xa por rematar, falaba aquí o concelleiro Alberto de arrogancia por parte do alcalde e prepotencia. Discúlpeme se dou esa impresión, eu creo, dende logo, que non son arrogante nin prepotente. Eu creo que traemos propostas serias e que son propostas que van a beneficiar aos veciños e as veciñas do Concello, e iso é o que traemos. Bien, logo teremos faladurías e cousas, cada un interpreta as cousas como considere. Eu, dende logo, se son cuestións que son constructivas para os veciños e as veciñas, dende logo que as imos a tomar e a ter en conta. E eu, como alcalde, tamén, certo é, como decía Mario, estamos facendo neste Concello aproximadamente 200 kilómetros de desbroces todos os anos. Este ano estivemos 2 meses parados porque dende a Xunta de Galicia tivemos unha directriz, cando foi a alarma do COVID, que nos dixeron que os traballadores do Concello, está aquí a secretaria para dar fe desto, que non tiveran actividade física por si sufrían unha lesión e había que derivalos a un centro hospitalario e tal. E iso provocou que os desbroces comezasen máis tarde, pero vanse a facer todos os desbroces, todos os camiños que son municipais se van a limpiar e quedarán no estado que corresponde. Certo é, esta cuestión dos desbroces é agora, que a min antes non me conste que se fixeran desbroces. Non quero mirar para atrás, quero mirar para diante. E ben, eu creo que este pleno é un pleno onde nos temos que quedar fora desta cuestión e deste debate aquí, que puxemos en marcha 2 axudas que van a beneficiar aos veciños e as veciñas, unha axuda da luz moi potente con 2 liñas e que, ao final eu creo que comparados con outros concellos poñen en riba da mesa unha cantidade moi grande de diñeiro que vai a revertir nos veciños e nas veciñas. E nada máis. Con isto rematamos este pleno e moitas grazas.